Hoxe, 17 de xuño, cúmprese un ano da nova corporación municipal no Concello de Vigo, na que o Bloque Nacionalista Galego logramos triplicar a nosa representación fronte a un PSOE que perdeu o 20% dos votos nas pasadas eleccións municipais. O BNG comprometémonos a que íamos ser moito máis que 3 asentos no pleno e o traballo desenvolvido polo noso grupo municipal, coa nosa concelleira Ana Martínez e o concelleiro Filipe Abalde xunto a min como portavoz municipal, cremos con humildade que deu cumprida a resposta a ese compromiso. Dixemos que íamos ser a voz no Concello de todos os colectivos e entidades e tamén veciñanza a quen o goberno municipal non quere escoitar. Dixemos naquel pleno de hai un ano que Vigo ía moito máis alá da mermada maioría absoluta de Abel Caballero. E as 334 propostas, iniciativas e posicionamentos que formulamos o BNG neste primeiro ano de mandato ratifican con feitos ese compromiso de empurrarmos unha alternativa en positivo en favor de Vigo. Fronte a un PSOE en retroceso, encastelado no autoritarismo e sen máis proxecto para a cidade que a súa continuidade no poder, pero tamén fronte a un Partido Popular descabezado e sen máis proposta para Vigo que defenderen o abandono que nos impoñen dende a Xunta, o Bloque Nacionalista Galego traballamos con entusiasmo e con rigor, con firmeza, pero sempre coa man tendida na certeza de que as viguesas e vigueses merecen máis, moito máis, e coa total confianza en que o mellor está por vir. Fronte ao ruído do pim-pam-pum da lea partidista permanente entre PSOE e PP, entre Xunta e Concello, o BNG nunca xogamos ao canto peor mellor. Ao contrario, exercendo unha labor exixente e firme de fiscalización da acción e, sobre todo, da inacción do goberno municipal, o BNG acompañamos cada crítica e cada denuncia dunha proposta concreta en positivo. Non houbo durante todo este tempo unha soa problemática, unha soa necesidade, unha soa demanda veciñal que o BNG non quixésemos recoller. Así o demostramos nas nosas mocións, nas que comezamos achegando propostas e ideas concretas para atender as necesidades reais da cidade nos primeiros 100 días deste mandato e coas que quixemos dar resposta ás principais necesidades das viguesas e dos vigueses. Fixémolo propoñendo un plan cidade con 50 millóns de euros para poñermos fin ao abandono dos barrios e parroquias, demandando máis política social para atender as 60.000 viguesas e vigueses en situación de empobrecemento, pedindo, urxindo, a mellora substancial do servizo de transporte urbano, pulando polo alargamento das políticas municipais en favor da igualdade efectiva entre mulleres e homes, chamando reiteradamente a mobilizar eses inmensos remanentes municipais para dedicar eses recursos en favor da cidade, achegando medidas concretas para enfrontarmos o gravísimo problema do acceso social á vivenda ou urxindo unha resposta á crise industrial e laboral que atravesa unha cidade cuxo futuro non pasa nin polo monocultivo do Xacobeo nin polo monocultivo das luces de Nadal. Demostrámolo tamén sendo a única forza política que formulamos o récord de 138 enmendas parciais aos orzamentos municipais deste ano 2024, a diferenza dun Partido Popular instalado na preguiza e no desnorte que se limitou a pedir a devolución das contas. E fixémolo tamén dicindo un coherente e rotundo non á aprobación provisional dun plan xeral de ordenación municipal elaborado na escuridade dos despachos de costas a veciñanza e que ameaza con tronzar as nosas parroquias, que ameaza a sustentabilidade ambiental da cidade e co que se pretenden legalizar pola porta de atrás pelotazos como da urbanización VIP en Cabo Estai. Un traballo que fixemos durante todo este tempo a pé de rúa, con dúcias de visitas a todos os barrios e parroquias e cunha interlocución permanente co tecido asociativo. Un traballo en favor de Vigo que levamos máis alá do propio Concello, impulsando dende aquí iniciativas que foron trasladadas polo BNG no Parlamento Galego, no Congreso ou mesmo no Parlamento Europeu, coa forza da coherencia de que o Bloque, a diferenza doutros, dicimos e votamos o mesmo en favor de Vigo aquí, na nosa cidade, en Santiago, en Madrid ou en Bruxelas.
A resposta por parte do Goberno municipal de Abel Caballero foi o seu monólogo xordo, convertendo a súa lexítima maioría absoluta nun muro antidemocrático que nin escoita nin responde. Un goberno municipal incapaz de recoller unha soa proposta, nin unha soa idea, incapaz de atender unha soa crítica. Un goberno que non goberna, como demostrou a inexecución de 152 millóns de euros do orzamento municipal o pasado ano 2023 e que fica reducido apenas a unha megaconsellería de propaganda na persoa do alcalde tertuliano. Durante todo este ano padecimos a opacidade antidemocrática de quen non entende que a cidade non remata apenas nas bancadas do Grupo Municipal Socialista. Vímolo coa negativa a facilitarnos acceso á documentación municipal, como intentaron reiteradamente co escándalo do concerto de Guns N' Roses ou tamén co reequilibrio da concesión de Vitrasa. Vímolo coa vulneración ilegal e continuada do regulamento orgánico do Pleno e tamén vímolo cando se deixan sen dar resposta preto de 175 rogos e preguntas que o BNG formulamos no que vai de mandato nas diferentes comisións informativas e no propio Pleno. Mais temos que dicir con toda a rotundidade que non nos van facer desistir, que nin o talante autoritario, nin as dificultades que nos queiran seguir poñendo van frear o BNG, porque a forza que nos move é a dos moitos millares de vigueses e de viguesas que arelan un cambio de rumbo. A forza dese inmenso caudal de simpatía e confianza que sigue a aumentar na nosa cidade arredor do proxecto en positivo que representamos o Bloque Nacionalista Galego e que demostra a súa continuada en votos na cidade de Vigo nos 4 procesos electorais celebrados no último ano. As viguesas e os vigueses teñen fame de futuro e saben e senten que merecen moito máis do que lles ofrece a inercia paralizante do actual desgoberno. E por iso, desde o BNG, imos seguir a tenderlles a man a todas e a todos para sumar máis forza que nos permita lograr, antes de máis, lograr algo revolucionario, facer posíbel o cambio que é necesario, para devolverlle o Concello á ciudadanía como primeiro paso para devolverlle Vigo ás viguesas e os vigueses.